Unha unidade móvil de doazón de sangue instalouse esta mañá no polígono da Tomada no marco da colaboración entre a entidade de conservación do Parque Empresarial e a Axencia de Doazón de Órganos e Sangue de Galicia. Estamos encantados de recibir hoy la unidade de sangre de ADOS, de la Axencia de Doazón de Órganos e Sangue, que acudiu a nosa chamada para poder mostrar a nosa solidaridade, ¿no? Como un proxecto piloto neste polígono que está composto de moitas empresas, fabriles de todo tipo, para aportar ese graniño de arena, ¿no? De doazón de sangue, que ao final é un ben escaso, é moi prezado e que non se pode fabricar. Estamos convencidos que será o inicio dunha estreita colaboración a partir de agora. Tratábase dunha experiencia piloto neste polígono, pero que xa se ven realizando con éxito noutras grandes empresas e áreas industriais da comarca. A este respecto, o xefe de xestión de colectas da axencia destacou a grande implicación da veciñanza da comarca, que sempre participa nas campañas de doazón con índices moi superiores á media autonómica. Que en general toda a zona de Barbanza é unha zona moi solidaria, o sea, cualquiera, por exemplo, a Boiro, Ribeira e Rianxo acudimos todos os meses. Normalmente venres e sábado. A Pobra do Caramiñal normalmente cada 2 meses, algunha vez cada mes, no verán todos os meses tamén. E, bueno, todo o Barbanza ten unha taxa de doazón alta, o sea, nos medimos por donaciones por 1000 habitantes e la OMS recomienda 40 por 1000 e cualquiera de los concellos estos grandes de Barbanza superan la tasa. El que máis Boiro, creo de memoria, 58 por 1000, o sea, moi bien. Tras esta primeira experiencia non descartan iniciar unha colaboración futura co traslado periódico da unidade móvil ao polígono da Tomada.